semana pasada xa dicíamos que agosto era o mes por excelencia das festas e da cultura e por iso, hoxe, a pesares do mal tempo, a senda ven cargada de eventos en todas as Rías Baixas. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a senda co ciclo de cultura e ocio O mar nunha flor. Tras unha semana chea de actividades, mañá na Illa de Arousa haberá pasarrúas con fanfarria furrusa a partires das 12. Despois, a partires das 9 da noite, no auditorio O Broche de Ouro. Ao escenario subirase o cantautor portugués Zeca Afonso, tamén Antonio Zambujo, Usía, Carlos Blanco, Budiño, Capelcoci, Sergio Tanús, Quiné e Joao Gentil. Ademais, ata mañá poderánse ver tamén as exposicións de Ruth Vidal no auditorio e a de Suso Romero e Adriana Cores en Pinche do Monte. Pasamos agora ao Cine na Rúa, un evento organizado polo Concello de Sanxenxo e que este mes organizarase en distintos puntos de todo o municipio. Tras a proxección de hoxe de la Lego película, mañá na Praza de Vilalonga reproducirase o filme Superagente Canino. Como sempre, esta cita é gratuita e no caso de Choiva trasladarase ao Centro Sociocultural. O evento comezará ás 10 da noite. Seguimos co cine ao aire libre, nesta ocasión cun evento que comezará o domingo, o Fantasio na Rúa. O ciclo de cinema familiar organizado polo Concello de Vilagarcía de Arousa proxectará este domingo a película Small Foods. En caso de Choiva trasladarase ao Salón García. A entrada no Fantasio na Rúa tamén será de balde e tamén comezará ás 10 da noite. Antes de pasar aos concertos, temos que mencionar un evento para os máis pequenos, o Festa Clown. O Festa Clown chega a Vilagarcía cunha programación de máximo nivel e coas mellores compañías de circo do mundo. E aínda que este evento non comezará ata o vindeiro día 17, o domingo o Teleclube de Solobeira e a Bella Escola Unitaria do Cornazo recibirán a Isla Letrisca co espectáculo Letrisca Inmóvil. A primeira cita será ás 12 e a segunda ás 7:30. Pasamos ás festas e para iso trasladámonos ata Salvaterra de Miño, porque mañá celébrase ali o maior guateque de verán de Galicia. Imos de guateque chega mañá a Salvaterra coa mellor música dos anos 60, 70 e 80. O lugar, o recinto das murallas e o horario ás 10 da noite. A entrada, como sempre, será de balde e a diversión está máis que asegurada. O único necesario é ir con ganas de pasalo ben e, a poder ser, ir vestido da xeración Yeye. Continuamos en Meis co Festival de Jazz, un evento que comezou onte e que continuará esta fin de semana con moita festa. A xornada de mañá comezará a 1:30 na taberna Carballo de Prado. Ali subiránse ao escenario Michael Bistel co saxo, Dinis Costa ao piano e Naima Cuña na batería. Pola noite continuará a charanga co cuarteto do trompetista francés Reinald Colom. O domingo continuará a música ás 12:30 coa actuación de Street Band. A despedida deste festival será ás 9 da noite con ADN Cuarteto. En Vilagarcía de Arousa continúa esta fin de semana a programación do espectáculo As 9 na Praia. Esta actividade tivo que atrasarse pola choiva, pero iso non vai a impedir desfrutar dende hoxe ata o día 14 dunha gran variedade de actividades. Hai habilitadas unha zona chill out con carpas, asentos, tumbonas e candís para crear un ambiente agradable e relaxante no que poder gozar das sesións que se poderán acompañar dunha variada carta de cócteles con e sen alcohol, cerveza ou auga. As sesións desenvolveránse na Praia da Concha dende as 9 da noite ata as 12:30. Cada xornada contará coa música que se encargarán de pinchar varios DJs da zona. Mañá actuará Moi DJ e o domingo Freddy DJ. Outro dos eventos que continúa esta fin de semana é o Maestral Music Festival. O
O Maestral Music Festival continúa esta fin de semana con 2 actuacións. Mañá subirase ao escenario Andrés Balado e o domingo Rulo e la Contrabanda. Os 2 concertos comenzarán ás 10 da noite e para máis información podedes entrar na web maestralfest.com. Como me acuerdo de Marrakech, las despedidas en Chamartín, tus subidas al norte, las dulces noches daquel noviembre en París. E hoxe chegou a Vilasoán o Festival Revenidas. Como sempre, este ano a súa programación está chea de música e de actividades para todos os públicos. Tras as actuacións de hoxe, de Desacato ou de Flow do Toso, mañá será o día grande. Haberá unha sardiñada popular e pasarrúas no Parque de Dona Concha. En canto ás actuacións, mañá subiránse ao escenario grupos como Os Terribles de Arousa, Rebelión do Inframundo, Gatillazo ou El Niño de la Hipoteca. O domingo seguirá a festa con Carolina Rubirosa, Daqui da Ría, Nao, Los Jinetes del Trópico ou Bastards on Parade. Un gran festival que cada ano supera todos os récords de participación. E outro dos festivais desta fin de semana é o Marisquiño, unha espléndida simbiose entre deporte, música e gastronomía que comezou hoxe. Ademais de acoller aos mellores riders e bikers internacionais, o Marisquiño ofrece esta fin de semana as actuacións de Ramiro Chiai DJ, Fran Laoren, Niña Coyote e Tachiko Tornado ou de Biznaga, un evento deportivo convertido nunha gran festa para todos os públicos. E por fin un dos eventos máis esperados. Co mes de agosto chegan a Pontevedra as Festas da Peregrina. Mañá comezarán oficialmente estas festas coa lectura do pregón dende a balconada do Pazo de Mugartegui a cargo do xornalista Manuel Javois. A cita será ás 12 da mañá. A continuación, os pasarrúas inundarán a cidade. Pola noite, máis música a cargo de Tequila e Fondo Norte. Este concerto será ás 10:30 na Praza de España. A continuación, verbena e fogos artificiais no Peirao das Corvaceiras. O domingo continúa esta celebración. Ás 12 será misa no Santuario da Virxe Peregrina e a continuación volverán os pasarrúas. Pola noite, ás 9 a procesión da Virxe Peregrina e a danza gremial de cintas. Ás 10:30 actuación na Praza de España de Ana Belén. Unhas festas moi esperadas por todos os pontevedreses e que se prolongarán ata o vindeiro 19 de agosto. E por último, e como ven sendo habitual, pechamos a senda cos concertos do Náutico de San Vicente. Mañá subiránse ao escenario Tongueteira, a 1 e María la Mónica ás 2. O domingo continúa a música no Grove coa banda Morgan, que será ás 8, e con María Aifeu ás 12. Tienes algo dentro, yo lo he visto brillar, pero corres y corres, échame de menos, no me falles esta vez, porque no sé si voy a volver. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo vento. Esperad entón, non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.